A Escola Londinense de Circo, de Space Circus, actúa por terceira vez nesta semana neste escenario. E por terceira vez non haberá sillas baleiras, xa que ninguén se quere perder a actuación deste grupo de artistas, entre o que se encontran o malabarista vigués Manuel Lago e o payaso lucense Arturo Cobas. A miña especialidade é principalmente malabares. Eu son malabarista, que estou traballando moito con concepto de manipulación, que a posibilidade de coller calquera o xeito de que o moves e o desplazas. Empecé así no mundo do circo fará 6 anos, máis ou menos. Estaba así, bueno, sempre fui moi payaso, eu xa desde pequeno. Un día fixe un curso de clown, de payaso, e foi cando empecé a descubrir todo este mundo interno que tiña aí, aprender a usalo. Un espectáculo que toca bastante o corazón de todas as que estamos dentro, porque contamos historias personales. Está todo como integrado nun código de danza, un pouco experimental, non? Un pouco fago como o de un personaxe que busca algo, pero non sabe o que busca, está sempre a buscar cousas, e en verdade dase conta que o máis importante é o xogo. Pero o novo circo en Galicia está de enhoraboa. Segundo estes artistas, as condicións para o desenvolvemento desta arte na nosa terra son idóneas e mesmo espertan a admiración noutras comunidades. Pois é un bom momento porque agora existe xente que quere este tipo de espectáculos e logo tamén porque hai un pez a ver calidade nos artistas que estamos.